Hoxe temos en A Fume de Carozo Pois coñecémonos moito antes de ser músicos, de feito non tiñamos nin idea do que era un instrumento, éramos 4 amigos que pasábamos moi ben xuntos pola semana e polo fin de semana sobre todo, e compartíamos un gusto pola música, e pola mesma música, por un tipo de música, non? Que eran naqueles tempos o punk. E a base de escutar esa música se dicía que era unha música que calquera podía facer, e nós somos o vivo exemplo deso, de que calquera podía facer música. Decidimos xuntarnos, comprar uns instrumentos e poñernos a facer ruido con eles, sin saber tocar nin ter nin idea de como funcionaba aquilo. Cada un colleu o instrumento que máis lle gustaba e aprendemos a tocar pois tocando. Rastreros era o nome máis falso que se podía poñer a alguén, non era, entraba dentro daquela actitud vehemente do punk, non, que tiña que ter un nome provocativo. E se te fixas, nós puxemos o nombre Rastreros, simplemente, non os rastreros, senón que era como que yo estábamos chamando nós aos demais, non? Era unha actitud provocativa, obviamente, que teñamos, que se levaba entón no que era o punk. Fume negro de tractor. Como che decía, nós fixemos o grupo non pensando en triunfar, nin nada deso, era pasalo ben, xuntarnos o fin de semana, íbamos a ensayar a Quintá, pillamos unhas caixas de cervezas e pasábamos ali moitísimas horas, non? Mentras os nosos contemporáneos pasaban todo o fin de semana por aí pues, danzándonos. O noso divertimento era ese, ir hasta ali, aprendíamos a tocar de paso, pasar moitísimas horas non? Tocando, e era o que nos gustaba, estar os 4 xuntos como amigos e pasalo ben. De vez en cando viñan amigos hasta ali e ainda pasábamos mellor todavía, pero era a nosa diversión, non? Despois, no que se transformou todo isto, o bravú e todo, foi un engadido, non? Que che fai pois, sentir moi orgulloso, ver que todo aquilo pois, serviu para algo, que os meus pais non tiñan razón de que non valía para nada todo o que estaba facendo. E a verdad que gustounos moito todo o que se montou a raíz do bravú, sí. Non pasarán, vamos! Sempre que miras para atrás, pois recordas o bon, non? Os bons momentos, ainda que tamén había momentos malos, non? De dificultade, porque era, pois eso, puñer cartos sempre para comprar uns instrumentos que eran carísimos, eran uns momentos onde non había as posibilidades que hai hoxe en día para aprender a tocar, non? Chantada estaba illada de todo, prácticamente, era moi difícil ver a grupos tocando. De aí foi a nosa idea de montar o Castañazo despois, non? Xa que nós non podíamos ir ver grupos fora, era traelos aquí e aprender deles a tocar. E gardas pois, moi bons recordos de... Porque xa che digo, nós non éramos 4 músicos que se xuntan para facer música, éramos 4 amigos que nos xuntamos para pasalo ben, facendo música. Entón, eso, era ir para o noso local de ensayo, estabas deseando volver que acabara a semana de estudiar para poder ir hasta ali arriba, non? E que pasábamos moi ben, é o recordo principal, con todas as anécdotas que tiñamos. Pois como iba a reaccionar con 4 individuos que non saben tocar un instrumento e que non tiñan vergonza ninguna de subirse a un escenario, pois moi mal, claro, marcharon, era normal. Acórdome un concerto que fixemos aquí no instituto moi ao principio, era a festa do instituto, e había moitísima xente cando empezamos e cando acabamos quedaron os 4 amigos que teñamos aquí no instituto. É normal, non? Nós sempre tamén, a actitud do punk era tocar en directo, non gravar discos ni nada, entón nós nunca tuvemos vergonza para subirnos a un escenario e perder esa vergonza tocando, non? Iso valeunos para despois, claro. Ao principio non lle tes que pedir a xente que te aguante, non? É normal que marchen cando estás aprendendo a tocar, pero, bueno, co tempo creo que eso se viu recompensado coas tablas que vas collendo xa dende o principio a tocar. Pouco a pouco esa actitude foi cambiando, pero por parte do público, xa que, bueno, é normal que a base de pasar horas e horas e días e meses e anos tocando, é normal que aprendas a tocar, non? E nós algo conseguimos, ainda que non moito, pero, bueno. Entón, a partir de aí xa a actitud cambiou, non? E xa cando se empezaron a coñecer as cancións e todo, a xente tomou unha actitud distinta, pero ao principio, desde logo, que escapaban, non? Era normal. Paxaros, moitos paxaros. Non... Eso, como decía Picasso, era estar ali no local, pasando ben, tocando versións de outros grupos, que é a mellor forma de aprender a tocar. Porque nós ningún non sabíamos solfeo, o sea, aprendemos a tocar sendo autodidactas e a base de tocar música dos grupos que nos gustaban
Entón, estando ali, pouco a pouco iban salindo, de vez en cando salía unha melodía, e se che gustaba, intentabas poñerlle unha letra. Que poñías nunha letra? Ao principio fixámonos moito nos grupos que escoitábamos, que era o punk inglés ou o rock radical vasco, pero pouco a pouco, cando colles un pouco máis de personalidade, decidimos que tiñamos que contar o que era o noso día a día, a nosa vida. E aí ves as nosas letras falan de xente que conocíamos, de andar polas cantinas, de andar polos bares, as experiencias que tiñamos propias, compañeros de traballo. Todo o que contamos é a nosa vida, o que vives, que é o que sona máis auténtico ao final, non? Se intentas falar do que non sabes ou de outras experiencias, a verdade que notase como artificial, e o noso pretendíamos eso tamén, dábamos igual o que pensar todo o mundo, non? Queríamos falar de onde vivíamos nós, que éramos un grupo que ensaiaba e vivíamos na aldea, do que víamos de vacas, de xente con tractores, perdón, as nosas experiencias diarias era o que queríamos contar nas letras que vivíamos, ou cosas que non facían moita gracia, non? Que non hai outros temas por aí, ou cosas que queríamos pedir, reclamar, reivindicar. Evidente que o Xabarín foi algo espectacular que pasou en Galicia, non? Desafortunadamente, hoxe en día, os que teñen a chave para volverlo a facer decidiron non apostar por eso e condear ao silencio todo o que é a música que se está facendo en galego, non? Porque a explosión que se viviu en música galega gracias ao Xabarín, isto chega a pasar noutras partes do Estado, como pode ser Euskadi ou Cataluña, foi un boom extraordinario. Un boom, vamos, que non... De aí naceu o rock radical vasco, o rock catalá, foi algo que se apoiou moitísimo, non? Despois, esa explosión de grupos que hoxe en día hai en Galicia unha cantidad de grupos que tocan moi ben, ademais, que teñen unha calidad musical extraordinaria, e iso todo foi gracias ao Xabarín, a que xente moi nova empezou a escutar a música que facíamos os que éramos un poquinho menos novos que eles, e velo por televisión, non? Hoxe en día todos estes grupos tan bons que hai están condenados ao silencio, un apagón mediático por parte da televisión e da radio galega, que acaba de pechar ahora mismo o seu último programa de radio que era dedicado a música galega, ao rock galego. E hoxe en día non se podría dar, a xente nova que empeza a escutar música non ten onde escutar estes grupos prácticamente. E o Xabarín foi unha revolución, fixo que moita xente nova vira que xente como eles facía música e que eles tamén o podía facer, porque o que nos pasaba a nós, e que non eran grandes ídolos aí que viven, en Estados Unidos ou en Miami ou por aí, senón que era xente como a nós e que falaba das cousas que ves día a día na calle, non? Iso foi a grandeza do Bravú e do Xabarín, que todo iso tiña un reflexo nos medios de comunicación que hoxe non ten. Entón, a xente que vía o Xabarín supoño que se vía moi identificada cos grupos que estábamos facendo, porque falábamos deso de repente, ademais falábamos en galego, non era en inglés, ou era tal e como falábamos nós, falaba a xente que nos escoitaba. Entón eso fai que te identifiques moito con eso, non? E eu creo que hoxe, desgraciadamente, o que estamos inventando, espero que non nos recollamos de aquí a pouco, porque non estamos inventando nada nese aspecto. Vas pro cuartel. Como en Chantada, afortunadamente, hai moitos músicos, moitos bons músicos, mellor que éramos nós. Na nosa época había moi pouca cousiña, non? Hoxe en día hai incluso bons profesores de música, que non me pago, que me dé. Non, fora bromas, que hai xente que controla moito de música, se queres aprender, tens máis oportunidades, non? Entón, eso fai que haxa unha xeración de bons músicos en Chantada. Eso todo ten o seu froito, non? Consigues que salan dos grupos, que haxa moitas experiencias musicais. En Chantada creo que nunca como hoxe, vamos, que hubo unha pequena revolución ao principio nos anos 80, a principios dos 90, e agora volve a haber outra oleada de bons músicos, xa moito máis con diversos estilos musicais, que creo que non é para desaproveitar, desde logo. E en Galicia creo que xa che contei que ese estoupido de músicos que hai desde fai uns anos a esta parte, un altísimo nivel musical, fai que haxa moitas grandes bandas. Todo iso tamén axuda que agora hai tamén moi bons técnicos de son. Nos acórdame que íbamos tocar algunha vez a un concerto, os técnicos de son era increíble, non?
non eran capaces de ecualizar ben unha gaita, nin unha batería, que as guitarras eléctricas era imposible que sonaran ben. Hoxe en día hai técnicos de son moi bons, incluso para gravar discos, escoitas discos que moi pouco teñen que envidiar os discos que se gravan en outros sitios. Acórdome como anécdota que fai tempo un técnico de son que quería gravar un grupo de rock, non me acordo quen era, bueno, igual, empezaba a tocar o gaiteiro e dicía, para, que era un ruido raro, empezou a mirar na mesa, a controlar os botóns e dicía, agora non hai nada, sigue tocando. Volvía a tocar o gaiteiro e dicía, para, que hai un ruido rarísimo, non sei o que, tipo, veña a ecualizar, tal cual, non escoitaba nada, hasta que se deron conta que aquele ruido raro era o ronco da gaita, que o cal di, pois, de pouco nivel que podían chegar a tirar aqueles técnicos, sobre todo cando empezábamos nós a meter os temas, non? Afortunadamente, hoxe en día, xa digo, hai técnicos boísimos que non teñen nada que envidiar a moitos técnicos que ven de fora. Anécdotas, pois iso, para animar un pouco a toda a xente que queira montar grupos, non? Contar que cando fomos a algunha das primeiras festas que nos chamaron para tocar sin saber moi ben o que levaban, pois algunha comisión de festas chegou a decir cobrar, non, o que tides é que pagar. Ou incluso foramos tocar unha vez á cárcel a Monterroso e chegou a decir algún funcionario que había xente con menos delito que a nosa licencia. Pero bueno, era unha época que había xente con moito máis delito nos ministerios e nas consellerías da xente que estaba ali dentro, seguramente tamén, non? Pois estamos aquí con Adrián, outro membro máis da banda, toca o clarinete. Por que escolliches este instrumento? Bueno, pois eu, como a maioría dos músicos desta banda, non escollín o clarinete. Eu quería tocar o saxofón, e daquelas cando entrei estaba de director Samuel Pérez Llobel, e me acordo de pedirlle para tocar o clarinete o saxofón na banda. Eu quería tocar o saxofón, e el me dixo, pois non vas tocar o saxofón, vas tocar o clarinete. E desde aquelas toco o clarinete e desde logo que foi unha boa decisión que tuvo el. Tedes habitualmente conflictos ou levades vos todos ben? Bueno, a maioría do tempo levámonos todos ben, pero sempre hai algún rifirrafe que no seguinte ensayo sempre se olvida. E algunha anécdota? Algunha anécdota? Pois unha anécdota, unha vez que fomos a tocar a Ourense, ao sur de Ourense, xa cerca de Portugal, estábamos tocando un paso dobre no que os clarinetes había unha parte que nos tiñamos que levantar para tocar esa parte. E me acordo que ese día o director dixera que non se levantaba nadie. Entonces eu, como tiña algo de rifirrafe tamén ca miña compañeira, fixe que me levantaba. E a pobre rapaza levantouse ela sola e tuve que tocar ela sola levantada. Boas, estamos aquí con Pablo, outro membro da banda. Dinos, Pablo, por que escolliches o saxofón? O saxofón principalmente escollino porque cando iba a comer despois de salir do recreo coincidía ca miña prima. E a miña prima, cando comíamos na casa da miña tía, estaba tocando o saxofón e gustaba moito como tocaba. Por iso escollín o saxofón e non me arrepiento nada de haberlo collido. E contanos, como se leva a ser o máis pequeno da banda? Lévase ben, porque me sinto moi respaldado polos demais. Como son o pequeno, teñen que ter máis tino de min. Porque eu, claro, non podo cuidar de mí mismo, por dicirlo. E algún comportamento, algunha historia, algunha anécdota que nos podes contar neste pequeno período que levas na banda? O único que foi así bastante relevante, porque levo bastante pouco tempo comparado cos demais dos músicos desta banda, que no meu primer pasacalles estaba con Chema, un saxofonista, practicando o paso de pasacalles.
Entón, estaba eu dando zancadas enormes, porque, claro, Chema é moito máis grande que a min, e daba un paso así, eu daba un paso así. Entón, claro, iba que ter que ir moi rápido. Entón, cando salimos a tocar, empecé a camiñar e íbamos por unha calle que estaba empedrada, e pouco máis caigo por arriba abaixo. Bueno, pois moitas gracias. Que é unha anacruce? Ni idea, nunca oí esa palabra. Ni puta idea. No. Anacrute. Anacruce. Miña filla, nada. Dime 2 instrumentos de vento metal. Saxofón e trompeta.